Bueno, eu a ver si ven vindo xente por aí. Veña agora. Non sei se hai xente por aí, penso que non. A culpa... Hola, Ana! Que guai! Dixo eu, hoxe non vai haber ninguén, porque non me deu tempo a avisar. De feito, non sabía se iba a ter tempo para entrar con vos aquí en directo. Cadrou! Supoño que queres dicir cadrou. Mi má, espera. Comprei unhas gafas e ainda non lle quitín a etiqueta. Vou a quitar. Mais que nada porque a veces dicir vos teñen etiquetas as gafas. Agora xa non teñen. Hola, Ana, que tal, ojo? Como estamos por aí? Estou comendo un helado e ao mesmo tempo vou tomar o meu café no Aiquirindo. Hola, desde Tapia de Casariego. É onde é iso? O sea, Sonia, non sei onde é iso. Hola, Begoña. Buenas tardes, aquí tamén está a chover, Tendes o café na man? Sinto moitísimo, antes de nada, sinto moitísimo non tervos avisado deste directo, porque, de feito, dixo eu, non se vai a meter ninguén, pero bueno, se somos 20, xa facemos unha boa festa, cuidado. E dixo eu, bueno, pois dame tempo, ao final doume así tempo, mirín, dixo, son as 5, non sei se entrar. Bueno, vou entrar, se non entra ninguén, tamén por onde vin, tamén xa me vou de contado. Tu ben apurada. Hola, desde Boiro. Hola, Rochi, que tal? Desde Boiro. Que tal, Inés? Un helado, que frío. Mira, frío eu non teño ningún, pero ningún, Tamén vos direi que levo uns días que non paro de facer cousas, que teño moitas cousas que facer. O estar, vou mover isto un pouco, é que o teño mal, non vos vexo ben. Un helado, que frío. Hola, Beatriz, hola, Santa Uxía, mi madre, hai xente de todos os lados do mundo, isto está moi guai. Vou a confesar un secreto, agora que só somos 20 e pico. Bueno, eu teño vicios como a todo o mundo, supoño, pero un helado de hielo, de limón, para min é, se é verán, se é inverno, teña frío, teña calor, é como tomar un café. O helado faime falta, teño que comelo. Conchi está tomando unha manzanilla porque está maliña. Conchi, pois, ojalá que te poñas ben durante todo o directo e que che faga moi bo efecto esa manzanilla. E os demais, Cristina desde Suiza. Ai, encantada, Cristina. Joder, que guai. E tendes o café en diante? Porque sin café, Beatriz, desde Vigo, arreconcho para o chisme este. A ver, así, que senón non vos vexo ben. Hola, Moncha. Hola, María José. Hola, Marisol. Desde San Sebastián. Joi, que che de sitios. De Ribadeo, de San Sebastián, de Vigo. Iré a tomar un café cando acabemos. Besitos, Nusca. Vale, pois, depois volve, porque eu prometo que este directo vai durar só unha hora. Pero, bueno, eu tampouco non é que sea teña moita costumbre de cumplir as promesas que fago. Un chai latte. Supoño que será un café destes sibaritas. Farías a receta de croquetas? Santa Uxía? Podería facer, porque eu realmente, vou a dicir, eu as croquetas fagoas, non porque diga que gana teño de facer croquetas. Eu iso na casa non o fago nunca. Eu as croquetas fagoas se me sobrou algo. Normalmente é
ou unha pá que metín no forno, ou xamón asado que me sobrou moito, ou, non sei, por exemplo, bacalao ou así, pero que se tiña feito. Eu as croquetas usoas como para reciclar. E fagoas moi a menudo, pero fagoas para reciclar cousas que me sobraron. Pero non está mal. Hei de facer unha receta. Santa Uxía, de Ribeira. Ola desde Cangas. Ola, Araceli. Moi boa tarde. Estás co café? Quero dicir, eu ainda que estea comendo helado, porque non me dou tempo a comelo, eu sin helado, pois non che son persona, é como quen fuma un pitillo depois de comer ou algo así. Pero o café teño aquí, este fumeja. Védelo, tachiño, de descafeinado. Este é hasta cando se acabe, Cando se acabe, xa sabedes que temos que ir indo. Que é o pau na tasa. Pau na tasa hai que ir indo. Buenas tardes, Milagros, Marisol. Pepe, Tapia de Casariego. Tapia de Casariego é Asturias. Que eres de Asturias. Me encántame esa terra, encántame Asturias, encántame Cantabria. Bueno, todo o que é a cornisa cantábrica é maravillosa, para min é bonitísima. Ten cousas, a ver, é moi daqui da terra, bueno, a realidade é que nos separou a política, porque a terra é a mesma, pero en todo o que é na franja asturiana e cantábrica, o que teñen son uns acantilados que non temos por aquí. Iso aquí non o temos, aquí é un pouquiño máis plano que a beira do mar. Entón, por iso me gusta tanto, me gusta moitísimo ir a Asturias. Hola, buenas. María Esther, desde Vigo. Hola, Elena. Elena Alonso, desde Cartagena. Desde Cartagena. Falas gallego? De normal, quero dicir, eres gallega e vives en Cartagena agora ou viviste sempre en Cartagena e fas un sobreesfuerzo para entenderme? Porque se non avísame que algo en castellano tamén che podo falar, Lorena desde Vigo dime, yo ayer tomé un helado de avellana e chocolate. Esa é trampa, iso non é helado, Pero no inverno, un helado senta fenomenal. Aí estou totalmente de acordo. A min o helado, a min os helados non me gustan os de crema, porque se me conocedes un pouco sabedes que eu o dulce non me vai, non me gusta, non me gusta o dulce, non lle encontro atractivo. Entón, os helados estes de crema, de vainilla, de chocolate, calquera helado que se faga con nata, que depois lle botan azúcar, aínda que digan que non ten moito azúcar, para min ten moitísimo azúcar, moitísimo, e non son capaz de tomalo. Entón, os de hielo para min son a mellor opción. E se é o helado de hielo de limón, para min é como fumar un pitillo, faime falta todos os días. Nas estes aí, Mima, enténdesme ben? Porque, a ver, eu comprendo, a ver, se hai xente que fala solo castellano, vou intentar falar un pouquiño máis, pouco a pouco, máis despacio, pero eu se me embalo tamén, supoño que como calquera outro idioma, que se o falas entre iguales, a ver, dúas persoas gallegas falando entre elas, a unha persona castellano falante solo, eu penso que lle costa moito entendernos, porque nos embalamos de hormío e non temos freno. Pero pasa o mesmo aos andaluces, por exemplo, e non deixa de ser castellano, pero eu dous andaluces falando, coidado, que entre eles embalanse e non entendo. Teño unha cuñada de Mugardos. Entón claro, son un pouquiño feita, xa estás, non hablo gallego, pero entendo un pouco. Bueno, pois se algo non entendes, Milagros, pregúntasme de segundas ou de terceiras, se non contesto. Hoxe vou intentar contestar máis ás preguntas e mirar máis po chat, que me aparece así aquí abaixo, porque outro día foise má pinza moito en falar, eu puñome a falar, e entón pasaban as preguntas unha e outra vez, e sei que hai xente que me preguntou cousas varias veces e non lle respondín. Pero non é que non lle respondera porque non quixera ou quixera facerme sueco ou algo así, para nada, E a xente que estamos aquí todas tomando cafeíño, somos todas benvidas, e todas as preguntas son super importantes para min.
Eu sempre pensín que é de ben nacido enseñar o que non sabe e non se pode dar nunca nada por sabido. Quero dicir, hai cousas que as pasas por alto por culpa de que pensas, bueno, isto a xente só sabe. Non, sabe o que non sabe, e quen non o sabe quer aprender. Entón, eu intento sempre enseñarvos as cousas sin dar nada por sabido. O sea, sin deixar atrás ningunha pincelada. Isto pásame moito ás veces cas recetas, porque cando fago algunha receta, a xente dime que bueno, a xente non, a ver, hai unha minoría que di que os vídeos que se lle fan moi largos. E eu direivos que, a ver, eu tamén miro vídeos de moita xente, que eu, por moito que digades vós, Nusca sabe de todo, Nusca non sabe de todo. Sei do que sei, e do que non sei teño que buscar información. Dime, Pepe, que me deixe estar así en gallego. Eso é unha lingua románica que entenden todos os románicos. Bueno, a ver, se a queren entender. Se non, claro, a ver, facer o esforzo de entenderlle a unha persona en outro idioma costa. Pero, bueno, eu vou seguir falando en gallego porque me defendo mellor, porque me expreso mellor, porque a xente ten que falar o idioma que fala todos os días na súa casa. E xa non sei que vos estaba contando. Pois foi unha olla. Iso por non comer o helado antes de facer o directo. Pero non me deu tempo. E tuve traballando moitísimo, tuve facendo unha cousa que non podía aplazar. E acabín tardísimo, arrastro, acabín de comer aínda a hora, por iso estou aínda co café co helado e con todo. Buenas tardes, acompáñame a cocinar. Como te chamas desde Cádiz? Un saludo para Cádiz, pero acompáñame a cocinar. Como nos dirigimos a ti? Como che chamamos? Lorena? Ou así? Ou María? Dínolo. A ver... dinos Milagros que podes seguir falando en gallego porque algo pillo. Bueno, pois alégrame moitísimo. Los vídeos non son tan largos, está moi ben. Sí, porque, a ver, para a xente que quer aprender... Porque iso pasa a min, iso é o que vos estaba contando. O que vos estaba contando antes de que se me fora así un pouquiño a olla. Eu miro vídeos de moitísima xente, de outras persoas, cando quero aprender algo de verdad, o sea, que necesito aprendelo ben, prefiero un vídeo que dure unha hora a un vídeo que dure 2 minutos, porque a min os vídeos que duran 2 minutos, é menos, porque hai vídeos que fanche unha receta en 0,, segundos, diste mima que bonita lle quedou, nunca che vai salir a ti ben, pero bueno, quedouche bonita. Eu prefiero ver un vídeo largo, aínda que sea darlle un pouquiño para diante ou poñelo en velocidade un pouco máis rápida, que iso podedelo facer. En YouTube, en calquera vídeo, podedes en ajustes, o sea, ajustar, valga a redundancia, a intensidade, a velocidade a que podedes ver o vídeo. Eu iso fago moito tamén, pero eu, se quero aprender unha cousa, miro un vídeo dunha persona que o queira explicar ben. Eu non me vale de nada enseñarvos a facer unha receta se non dou todos os pasos ou todos aqueles trucos que eu considero que son super necesarios, porque hai cousas que se non faz desa maneira vai che salir mal. É unha tontería, que ao mellor só é evitar certa cousa, non? Pois eu iso teño que dicilo. E por iso se fan os vídeos largos, porque eu se quito todos os incisos que fago así nos vídeos, que fago como incisos para explicar cousas, pois serían vídeos máis cortos, pero eu penso que non me interesa, penso eu, Buenas tardes desde Euskadi, Joseba. Moi boa tarde, que tal? Encantado de saludar a xente do mundo inteiro, a mí moito me gusta isto. Enténdesme ben, claro, me imagino, non, Joseba? Dinos, acompáñame a cocinar. Non sei que me dá chamarche acompáñame a cocinar. Tesme que dicir como te chamo. Si me acordo depois, claro, pero me hace sentirme máis cerca de mi hijo, que se foi a Ferrol. Bueno, Ferrol está aínda unha hora
é media larga de onde eu vivo así, como un pouco cara arriba. Eu son das Rías Baixas, pero claro, entendo que si desde Cádiz, non? Mais de Cádiz, que claro, estou eu máis cerca de Ferrol que ti, claro. Pois alégrome moitísimo. Non engordan. Teño tanto problema con que me engorden a min os helados. A ver, todo engorda, todo o que se come en desmesura engorda. Sempre hai que ter unha constancia do equilibrio de toda a comida. Para non engordar, o que conta é o equilibrio das demais cousas. Digo eu, Gracias, Ángeles. A ver, si me acordo o resto do directo de chamarche Ángeles cando... Vamos a contar un secreto, outro secreto. Ti que poñas gafas? Agora xa non vexo para ler estas letras tan pequeniñas que teño aquí, porque eu estou con teléfono. Non sei vos, pero supoño que tamén estaredes con teléfono. Pero eu co teléfono, o que é os chats, veñen en letra tan chiquitina que xa non a vexo. Entón teño que poñer xa sempre as gafas. Me encanta como explicas todo sobre la comida, por eso te escuché. É que claro, eu entendo que cando queres facer algo que nunca fixestes ou que non sabes moi ben como facer, todas as explicacións que che dean son super necesarias. A min eses vídeos que fan pim pam pum pum, listo, non me din nada, nada, é que tampouco non son adicta a eles, non nos miro. Eu prefiero un vídeo que me vai explicando pasiño por pasiño, que lle poda dar a pausa, que poda tomar notas. Mira, isto que dixo, que interesante, tal. Eses son os que máis me molan a min. Bueno, se llama Ángeles. Gracias, María Esther. Ves? Se teño secretaria por aí, atenta, María Esther, ti atenta, si entra o Mohamed o outro día, que non lle gustou que tuvera o ombro de fora, se lle vou a poñer así, de fora. Si entras, só o bloqueas. Si xa lle das ti ao pitoco, só o bloqueas ti. Bueno, Milagros, un bico, si te tes que marchar, mandamos un bico moi grande. Gracias por estar aquí este ratiño con nós. Hasta logo. Desde Cambre. Hola, Carmen. Moi boa tarde. Telo cafeíño aí á man? Vistedes, non? A miña taza bonita. Que non sei se todas as que estades aquí o sabedes, pero é unha taza personalizada, que pon Nusca, é unha Aikiriño, é moi bonita, gusta moito. Esta vai a ser a miña taza dos directos. Bueno, entón, non entendo moi ben. Dime Joseba Fernández, soy Arantxa, quieto, que se me escapa. Soy Arantxa Salada, pero con el nombre de mi marido. Bueno, vale. Estoy moi agradecida polos teus vídeos. Gracias, Elena. Bueno, vamos ao meollo. Que vos parece que eu aquí a pantalla pome que sodes 36 personas e o outro 37 agora. Que vos parece se facemos como un cuestionario, preguntas que ao mellor vos poda contestar así, aínda que despois vai a facer un vídeo. Entón vou contestando así a algunhas preguntas que teñades agora. Conche, dime que outro día fixo a empanada paso a paso como eu expliquei e que lle saleu genial. Me encanta que los planes salgan bien. Sabedes quen dixía iso? Esta é unha tarea vos que tendes máis de 40. Ou por aí. Me encanta que los planes salgan bien. Quen o dixía? Dixía nunha serie. Estás comendo chocolate con almendras. Carai! Eu estou tomando o postre. Este é o meu postre e depois teño aquí o pote do café. Pero prometo que o directo só é dunha hora, porque se depois vaisenos a tarde aquí. Pepe, márchanos tamén. Pepe, un saludo. Tes que ir para a carpintería. E logo traballas os domingos na carpintería. Os carpinteiros teñen que descansar os domingos, Pero bueno, se tes que ir, veña. Vémonos, Pepe.
se planta en este mes? Elena Alonso, moi ben, contestou ben. El equipo A, moi ben. Onde vai, mima? Murdoch. Como se chamaba o Juan Pérez? Bueno, Juan Pérez que chamaban Juan Pérez, a mí parecíame feísimo, pero na película facía como que era moi guapo, ou así, que era rubio, así, que era o que non se manchaba nunca en nada. Bueno, pregúntame, Mercedes, que se planta este mes? A ver, sempre dependendo de onde vivades, porque se esperades que agora, no mes de noviembre, diciembre, xaneiro e febreiro, vai a haber heladas, hai que frenar un pouco, porque pouco máis que o repollo e o brécol, ao mellor a coliflor, pero serrándolle as ramas a derriba e pechándoas, pouco máis que iso vai aguantar as heladas. Pero, se non tendes neve na vosa zona, o sea, imaginadevos que tendes máis ou menos como a min. Eu vivo na costa, aquí non hai hielo nunca, o sea, non neva, nunca, creo que nevou unha vez na miña vida, e as temperaturas son bastante estables. A ver, temos un vento do norte que cando hai temporada, rómpeme con todo, rómpeme cousas na horta e todo, pero tendo un clima, cando planto os allos e consellos. Mira, os allos podense empezar a plantar xa agora mismo, Lorena. Tanto o allo normal como o blanco, como o rojo, como o elefante. Calquera tipo de allo se pode empezar a plantar agora. Pero o normal é plantalo en noviembre e diciembre. Hai refráns que poñen que din que se plantan en enero, ou moita xente das que estades aquí igual me dicides, pois aquí plantámolos en enero, pero en enero van un pouquiño tarde, porque hai moitas plantas que necesitan horas de sol para crecer, para poder reproducirse ben elas en altura, quero dicir, para enraizar, para botar os primeiros tallos, as primeiras follas, e necesitan moito calor, necesitan horas de sol, tipo as solanáceas, que como o seu propio nombre indica, esas plantas na primavera. Pero agora no inverno hai moitas plantas que necesitan o frío intenso e a humedad para crecer. E iso, pois mira, poden ser os allos, unha delas, os grelos, o sea, ravisas, non? Xa expliquín a diferencia entre ravisas e grelos, non hai diferencia, é a mesma planta, pero tamén necesitan frío para medrar. Pero, sin embargo, para plantar as ravisas ten que ser no polvo, ten que ser en seco, ten que ser en terra que estea soltiña, por eso se plantan en agosto. Ana Castro desde Lousame, creo que é a parroquia máis grande de Galicia en extensión en kilómetros. Corrígeme, Ana, si me equivoco. Lousame, teño un amigo en Lousame, eu. Máis caliente que por la parte de Ourense. Home, claro. A ver, xa non é só que o clima sea máis quente, senón que é máis atemperado, porque o mar, a humedad que temos do mar, non deixa que o frío se instale. Porque o exemplo téntelo que cando queren que nas carreteras non haxa hielo e non críe capas de hielo, o que fan é botar de sal, non? Bueno, pois aquí á beira do mar, que tampouco non é que eu viva moito na beira do mar, o sea, teño mar aí a medio kilómetro, non é nada, é rodeada toda, pero a bruma do mar, cando o mar bate, as olas e todo iso, porque teño o ría, pero tamén estou rodeada de mar aberto, non só da ría da Arousa, senón empeza o mar aberto, estou rodeada de mar aberto. Entón, cando baten as olas, a bruma do mar, pois está en suspensión, e iso tamén trae salinidade, non? Aquí temos salinidade en suspensión, e máis no inverno. E esa salitre en suspensión non deixa que as cousas aquí se cheguen a congelar como no interior, como en Ourense, que me dicía esta muller daqui de Ourense. Entón, claro, aquí temos o clima temperado non só pola temperatura, senón porque a bruma do mar, o sea, non sei se se chama bruma é outra cousa, o arume
as gotas pequeniñas, diminutas en suspensión do mar non deixan que aquí haxa hielo polas noites logo, non pousado, por exemplo. Cando se lle dá unha poda ao Romeo. Agora xa, Elena, calquera planta aromática que teñades, agora, neste mes, no mes de noviembre, e así, e máis agora que foi luna chea onte, creo, ou ontonte, e agora a luna, desde que é chea, sí, é verdad que bota unha semana sendo luna chea, pero xa descendendo, sabedes, non é... non é o mismo... Eu e máis as miñas explicacións. Imaginadevos que isto é a luna chea, que foi onte ou ontonte, non sei, ou sí, foi un destes días. Esta é a luna chea. Cando a luna está medrando, está crecendo para ser luna chea. Entón, todo este trayecto, que é unha semana, a luna vai con forza para ir para a chea. Entón, en este mes non podedes plantar, por exemplo, zanorias, non plantedes lechugas, non plantedes cousas que teñades medo que vos vayan a grelar. Por exemplo, repolo, pódese plantar todo inverno? Depende, porque hai repolos como, por exemplo, o tipo bacalán. Bacalán é un tipo de repolo que fai un olliño como aloncado e fai un repolo moi rápido. En 2 meses e pico ou así, xa tendes un repolo para comer, desde plantalo pequeniño. Que ten o bacalán? Que grela. E se o plantades ca luna de forza, casi non vos vai a facer nin ollo e se vai a empezar a grelar. Entón, é mellor de que a luna é chea, que se repito, foi onte ou onte, este día é chea, pero tan pronto, ao día seguinte de ser luna chea, xa empeza a menguar, xa empeza a ir a menos, porque a luna tan pronto como é chea, ao día seguinte, xa empeza a ir a menos, xa empeza a perder forza. Entón, aí tendes que ter en conta como vai a luna, para certas cousas, Acábame de caer un último cacho de helado no pocillo do café. Ai, Dios mío, porque se estaba o helado medio derretido, pero que rico estaba, Dios mío. Bueno, pois eso, nada, ahora vamos a tomar o cafeíño. Hola, Alicia Fariña, que alegría, que alboroto, que estamos aquí sin avisar, non? Quero dicir que non me dou tempo a avisarvos, porque dixo eu, non me vai a dar tempo, porque tiña cousas que facer, e dixo eu, bueno, pois quedo directo para a seguinte semana. Dios mío, que pelos. Pero sí que me dou tempo, por iso vin sin avisar. Hola desde a Coruña, los míos, los preferidos. Los tuyos, que? Os chícharos. Os chícharos tamén estamos a tempo de plantalos. É verdad que me preguntou aí unha muller que se podía plantar neste mes. Mirad, neste mes podedes plantar. Porque se me foi a pinza falándovos da luna. Claro, podense plantar. E outubro, noviembre e diciembre, máis ou menos as mesmas cousas, pero tendo en conta a luna para según que plantacións, sabedes? Entón, que podemos plantar? Mira, todo tipo de repolos, todo tipo, dá igual que che guste o repolo chaparro, ou o corazón de buey, ou tipo bacalán, ou tal. Que hai que ter en conta cos repolos? Por exemplo, o repolo chaparro é como se fora unha bola aplastada, pero moi apertada, ten as follas moi apertadas unhas ás outras. É un repolo que se fai moi dulce a comelo, quero dicir, ten uns cañotos importantes, telo que ter en conta, se non che gustan os cañotos, a min sí, pero se non che gustan, pois telo que ter en conta. Pero o bo que ten ese repolo, ese tipo de repolos, porque hai no liso, hai no riso, ondulado, así, bueno, pero que é unha bola prieta. Eses repolos, o bo que teñen, tarda máis en crecer, podeche tardar en crecer 3 ou 4 meses, Bueno, a ver, podelo coller antes de tempo tamén, non pasa nada. Pero o bo que teñen é que, aínda que estea xa para coller, ti podelo deixar na horta e non grela. Tarda, non eres capaz de deixar que grele, ou sea, terías que ser unha persona descoidadísima que deixar a horta sin atender. Pero ese tipo de repolo non grela. Entón, é bo para unhas cousas e para outras non é tan bo.
Se queres un repolo máis lixeiro, máis rápido a medrar, o tipo bacalán. E o bo que ten o bacalán, que é un olliño así parecido ao corazón de boi, pero non chega a ser tan grande, nin tan prieto. Fai como uns olliños así e fai moita verdura verde. Tenche que gustar a verdura verde para plantar o bacalán. Porque depois, cando xa está o ollo para coller do medio, ti quitas o ollo e o bacalán o que fai é botar senos, eu chamolle senos, como se foran a que quere botar como repoliños pequeniños alrededor que non chegan a ser nunca repolos. Senos é como se foran grelos. É como unha rabisa, cando medra, vai a ser un grelo. Bueno, pois, un repolo, cando, non todos, pero o bacalán, por exemplo, fai non moi ben, ti cortas o ollo e vaiche botar grelos, como se foran grelos. E eses senos que lle chamamos nós aquí, dime María Estar, pois agora tomas café con hielo de limón. Agora vai no pedir ti a un bar. Mira, me pones un café con leche descafeinado, con leche sin lactosa, con un cubito de hielo de helado de limón. Eso che mandan para a casa. Eso, os repolos botan eses seniños e podes estar como comendo repolo e verdura, pois casi todo o inverno, non? Pero, bueno, outra opción, por exemplo, é plantar varios tipos diferentes de repolos. Ese é o meu consello que vos dou. Porque, como xa teño explicado moitas veces, non vale de nada que nos empeñemos en plantar un tipo de repolo, porque vale para calquera cousa, se resulta que ese repolo na nosa horta non se dá ben, porque non todos os repolos, a ver, sí que se lle dá ben o inverno, aguantan ben as temperaturas, o frío e tal, pero ti ao mellor plantas 6 repolos de cada, pois 6 de corazón de buei, 6 bacalán, 6 que non sei como se chaman en nombre comercial, pero eu chamolle o chato, o que é chato é redondo, non? Pois deses, e miras cal é o que mellor se che dá na túa horta, porque ao final todos necesitan, os fertilizantes para un repolo son os mesmos, fósforo, nitrógeno e potasio. Iso falle falta a todas as verduras, é frío, porque calquera verdura que plantes no verán, home, vas a ter verdura, vas a ter un repolo, pero non ten a calidad da verdura e do repolo do inverno. Mirad unha cousa, a naturaleza é tan sabia que sabe perfectamente cando darnos as cousas. Se nos fijamos un pouquiño, cando temos a verdura mellor, a ver, tamén é verdad que vivimos en un mundo moi globalizado e hoxe en día temos fresas todo o ano, se me descoido, non? Quero dicir, é quen di eso di repolos é o que queiras. Pero a verdura é máis do inverno. E no inverno hai que comer máis quente, máis caldos, máis cocido, máis... Entón, claro, a naturaleza danos os repolos cando nos los ten que dar, cando temos que empezar a facer o cocido e o caldo. E o resto do ano, bueno, tamén podemos ter repolos, pero non haberá cousas na horta para comer no verán. Dios mío querido, eu é raro que plante repolos no verán. O que si teño é sempre verdura, porque a mí gústame moitísimo a verdura, ainda que sea cocida con cacho de tallada. E o que teño é verdura de col, a que lle chaman a verdura dos conexos, que moita xente non a quere, porque lle ten como... Eu penso que é como unha mala gestión para que era a verdura. A verdura negra comían aos probes e dábaselle aos conexos e aos porcos. Entón quedoulle como ese aquel, a verdura negra. Para min a mellor verdura é a verdura de col. Ou tamén a verdura de repolo, pero a verde, a que está por fora, a negra. A min é a que máis me gusta, esa que é verde oscura. De feito, ten máis vitaminas que é un repolo cochado blanco, e máis ten menos azúcares, claro. Hola, boas tardes, pastora, que tal, muller, como vamos? Ten o cafeíño preparado? Porque como non avisei nin nada, estou aquí de extraperlo, pois non sei se tendes todas o café. Reposo, Lorena. Reposo non, repollo, Lorena. Repollo, estaba falando de repollos. Que máis podemos plantar? Podemos plantar chícharos, tirabeques, calquera tipo de gran, porque soportan moi ben, mellor que no verán. Diredesme vos, aquí plantamos en febreiro, podemos plantar cando queiras. Ti podes plantar na túa horta o que queiras, cando o queiras. Outra cousa é que lle vai a ben, sabes, que teñas a suerte de que lle vai a ben. Por qué? Porque, mirade, os
favóns, os chícharos, os tirabeques, son leguminosas, chamanse así, porque botan as súas sementes en vainas. Iso é unha definición así a lo grande, para entendernos. E todo ese tipo de leguminosas danse mellor, o sea, necesitan frío. Ti, no verán tamén medran, pero con dificultades. Hai que estar seguido a regar. E despois outra cousa, que se lle dá moito calor, como están seguido crecendo e botando esas cousiñas que botan así para se agarrar e para se enredaren ao que agarran, sempre teñen brotes novos. É unha comida fabulosa, é un festín para os pulgóns. Entón, chícharos e tirabeques que plantes no verán van a estar cargadiños de pulgóns. Normalmente pulgón verde ou pulgón negro. Que o podes combatir? Sí. Pero no inverno o pulgón non vai a estar. Así que vades a ter. Pero non como no verán, nin na primavera, porque iso é unha locura. Cando chega o caloriño, o pulgón está na súa salsa. Entón, se plantades agora os chícharos, os tirabeques e os favóns, vamos a evitar. Bueno, os favóns, cuidado, vamos a deixalos á parte, falos agora. Os tirabeques e os chícharos van a evitar moitísimo os pulgóns. Vaille ben o frío, co cal e a humedade. Necesita moita agua para desarrollar ben as sementes que teñen na vaina. Calquera cousa que nace en vaina necesita moita humedade. Non encharcamento, porque o encharcamento non lle vai ben a ningunha planta, a non ser que sea acuática, non lle vai ben. Pero eso, chícharos e tirabeques, teñen que ter a juiña para que os chícharos sean gordos, carnosos, que enchan a vaina ben, que abras a vaina e digas, Dios mío, como collían estes chícharos dentro desta vaina. A juiña. E iso se llo aporta o clima. Xa temos que deixar despreocuparnos de estar a regar. Por iso se plantan agora. E os favóns, hai que plantalos agora. Agora, bueno, a finales deste mes e aínda durante todo o mes de noviembre podedelos plantar tamén. Pero claro, o favón tarda moito máis que o chícharo en dar vainas, porque hasta a primavera, hasta marzo, polo menos, ao mellor non empezamos a recoller os favóns. Despois, sí, marzo, abril e maio, acabouse, porque tampouco quere calor. A planta non resiste o calor, e cando lle empeza a vir moito calor, xa deixa de florear, deixa de... Non lle vai tan ben. Por iso son cousas que se plantan no inverno. Pero, bueno, o favón tarda moito máis, entón hai que pensar, cando plantedes favóns, tendes que pensar que non os podedes plantar no sitio que vaiades a poñer os tomates, os pimentos, as berenjenas, as cousiñas do verán, sabes? Porque ao mellor en marzo aínda está en plena produción os favóns, e tes o sitio ocupado co favón, e tes que decidir. Ou arranco o favón e quedo sin comer máis favóns, que é unha pena, porque as plantas seguro que están bonitísimas, dando unha cantidade de favóns exquisita, ou non planto os pimentos e os tomates e quedo sin eles, que tamén é unha puñeta. Entón, os favóns tendelos que plantar en un sitio donde non vos faga falta o sitio para os pimentos e os tomates da primavera. Eso, a ver, vámonos alá con algunhas mil veces que... Yo tamén, equipo verdura verde. Equipo, prefiero, supoño que quere dicir Lorena. Yo tamén, equipo verdura verde 1000 veces, que a prefiere, claro. Non te preocupes, María Esther, todos nos equivocamos. Equivocouse María Esther en que? Como guardas el humus de lombriz? Luci, para eso fixen un vídeo de como gardo o humus de lombriz desde que o saco. Desde que o sacas para a bolsa de rafia hasta que o utilizas, e donde a intemperie. Temos dúas opcións, Luci. Eu gardo a intemperie en riba de unha pedra ou dun bloque, non a ras de chan, porque se non a ras de chan pode ir algunha toupeira ou pode ir algún rato rompercho aquel e facer como un intercambio, é unha cañeira. Entón, en riba de un bloque ou dunha pedra, para que non estea xusto a carón do chan, ti pos o saco de rafia como o que tin eu, así, a intemperie, e poslle por encima un capacho, do revés, como para poñelo do revés, porque deste xeito non lle chove tanto, porque senón vai a facer como unha lavativa.
vai a chover, vai a escorrer, o saco vai a drenar por todo e vas a perder parte dos nutrientes da fertilización do poder de fertilización que vai ter o humus. Entón, eu a intemperie, xo enriba dunha pedriña, dun bloque, o saco encima e enriba un capacho do revés e así, debaixo dun árbol, a intemperie por ali. O pouco que caia, caille para o árbol e venlle genial tamén, porque só vas fertilizando sin facer nada. E outra alternativa que tes para gardar o humus é en un interior, quero dicir, en un alboio, non che vai a cheirar, non pode cheirar, nin pode ter moscas nin nada, porque iso xa está descomposto, non hai mosca que se sinta atraída por o humus de lombriz. Se sinte atraída é porque ainda ten cousas sin descompoñer, entón iso era porque o humus estaba sin facer, pero podelo gardar eso en un alboio ou un jaraje ou así, pero neste caso, porque vai a drenar un pouquiño, terá lo que poñer encima ou dentro dun capacho ou dunha caixa ou así que se estanca, porque sí que vai a drenar un pouquiño de líquido para que non che manche máis que nada por ali. E podelo gardar hasta a primavera, hasta que empeces a plantar as solanáceas todas, tomates, pimentos, berenjenas, lechugas, zanorias e todo eso. Vale. Que máis? Cusca! Faz serminados de alfalfa e... Non, que va. Non, pero non vayas a pensar, estuve mirando, botaron unha temporada mirando un montón de vídeos e digo, ai, que interesante germinar de todo, quero dicir, quen di alfalfa, pode ser tamén lentejas ou germinados en general, pero non teño tempo, é que hai que estar pendiente, sabes, porque é poñelos, germinalos, en 2 ou 3 diñas ca humedades e tal, non me puxen, pero é unha cousa que me interesa un montón, pero non o fago que non teño, non me dá a vida para tanto. Marisol, pregúntame los guisantes para cuando? Pois acabo de dicir, Marisol, que guisantes, porque ao mellor eu estaba dicindo chícharos e non me entendía. Guisantes agora ya. Agora, todo o mes que ven de noviembre, podes plantar guisantes, tirabeques ou favóns, que chamamos aquí, que en castellano se chaman habas tiernas ou habas verdes, que son verdes, para comer así, que están moi ricas tamén. Que máis se pode plantar? Podemos plantar zanorias. Hai algún tipo de zanoria que... A ver, podes plantar casi calquera tipo de zanoria, pero... Se vos fijades pola parte de atrás, no paquete, hai algúns tipos de zanahoria que os recomendan para plantar todo o ano e outros que recomendan para plantar solo na primavera e no verán ou no otoño, pero no inverno pois vedes o cachiño en blanco. Entón, buscade outra clase de zanahorias, porque de verdad que hai un mogollón de clases de zanahorias que se poden plantar todo o ano, durante todo o ano. As que só se pon no paquete, que só se poden plantar na primavera e no verán, teñen como un crecemento máis rápido, son como máis rápidas, medrando, porque son como, non o son, pero é como se foran solanáceas, necesitan máis sol, entón medran máis rápido porque teñen o caloriño, e esas no inverno van a quedar raquíticas, pequeniñas e chiquitinas. Entón, fijarse no paquete por detrás, cando é a época de siembra, se está coberto todo o ano, ese é que colledes. E se non, mirade que polo menos teña coberto o inverno, para poder plantar tamén zanorias. Eu na miña horta tamén sempre planto lechugas, o sea, é moi raro que eu non teña un talliño de lechugas pequeno, onde vou sementando ali, naquel cachiño, sempre vou sementando eu lechugas. Pero non todas as lechugas valen para plantar no inverno, iso tamén é verdade. Porque a lechuga sí que é máis delicada, xa non só pola temperatura, que ao mellor a lechuga a temperatura ainda soportaba do inverno, pero hai lechugas que son tan tiernas que lle dá un pouquiño así o vento e parten as follas, ou dalle un pouquiño a humedad e púdrese enseguida, non aguanta tanto, non sabes, é outra forma, é outra maneira. Entón, as lechugas tamén vos tendes que fijar como as zanorias que poñan no paquete que valan para sementar todo o ano. Entón, eso, tamén se poden plantar lechugas, que máis?
Pódense plantar tamén calquera tipo de puerro, cebola, bueno, calquera non, os puerros e as cebolas, hai cebolo que xa é de inverno, pero ninguén vai a ter a vender, ninguén vai a ter a vender cebolo que non sexa para plantar agora neste tempo. O cebolo que hai a vender, ese é o que é para plantar agora no inverno. Eu tamén teño cebolo o sea, teño cebolo plantado e máis puerros. Consello, se non tendes os puerros xa plantados, podedes plantar de poucos a poucos, para que vos veñan como máis escalonados. Eu, por exemplo, planto, non sei, 3 ou 4 dúcias, e dentro dun mes, pois, plantarei outras 3 ou 4 dúcias, ou así, para ter, hasta que me digan hasta lá a marzo, ou así. Hola, dime Alicia. Hola, soy Alicia, me gustan todos tus vídeos. Y si ves mejor... Alicia se me cae ben. Alicia, dime. Puso unhas letras así, mayúsculas, para que ves a mellor as letras. Moi ben, Alicia, así me gusta. Mirando pola miña, o meu futuro da miña vista, senón, a ver, que se miro así tamén as leo. Pero como son tan chiquitinas, pois, a ler, leo as casgafas, home, pero... En fin, moi ben, Alicia, ti ganastes medio punto aí, Marisa, hola, xa estou co café, por fin, hoxe en directo. Bien, Marisa, moi ben. Pois sorpréndenos aquí un pouco e dinos algunha pregunta. Veña, agora vamos un cachiño de cuestionario, preguntas así rápidas. Se me acorda algo máis do que me dixestes, que me quedara pendiente, xa vos lo respondo. Pero refrescademe a memoria, porque teño que estar a moitas cousas e non dou a todo. É importante que teñades o café, senón isto é unha tertulia aburrida, sin café. Preguntas? Dime, Manuel, con toda a razón do mundo, Manuel, o xerminado das lentellas emprégase como enraizante natural. Con toda a razón, Manuel, é verdad. E a parte do germinado das lentejas tamén se usa, por exemplo, sabedes o que son as corres, de facer os cestos, non? Bueno, pois quitándolle as follas e collendo solo como esta parte da puntiña, que é onde máis se concentra a sustancia que fai enraizar. Das corres, córtala en cachiños, faz como se fora un té, bótalo a agua a ferver, e de que estea frío, iso tamén axuda moitísimo a enraizar. O sea que, ademais, un día vos de facer a prueba, vos de poñer a enraizar algo en agua normal e outra en agua como di Manuel, co germinado das lentejas, e outro ao lado co té que vos digo das corres, que vale calquera tipo de, como o sauce chorón. Sabedes o que é o sauce chorón? Que é como un árbol e tal, e ten unhas corres que colga así. Ese tamén vale. Calquera tipo de correeiro, que eu lle chamo correeiro, que se bimbios, bimbieiro, non me viño outro nombre, vale vos para facer este mejunje de enraizar, que tamén é moi bo. E incluso, rebaixando, porque tal, cando plantades algunha planta, tamén está ben regar de vez en cando con iso, porque queda na terra e vai axudar as plantas tamén a botar raíces, sabes? Para coller máis forza para empezar a medrar. Unha planta, cando a pos na terra, antes de nada o que vai a facer é emplear toda a súa forza en botar raíces, pouco importa as raíces que teña a planta cando a plantedes. Esas son as raíces que as que está comendo agora. Pero para medrar, ten que sacar raíces desas raíces e meterse na terra, facerse do sitio. Dicir como que xa son miñas, non? Xa son túas cando se fai co cacho de terra. Entón, a primeira enerxía vai a emplear en botar raíces novas. E despois é cando medra a planta. Entón, se na época de enraizamento lle axudamos un pouquiño, pois mellor lle vai a ir. A ver, tamén lle podemos axudar facendo unha mesturiña de ceniza, de fogón, de leña sin tratar. Nada de químicos, nada de barnices, nada de tinturas, nin de pinturas. Leña, leña. Un pouquiño deso, borralla, o sea, borralla de queimar no fogón e borralla tamén de café, que podedes pedir en calquera bar.
facedes unha mesturiña, cando plantedes plantas, botades un pouquiño desa mestura, que lle vai a sentar super ben. Salgueiro, o salgueiro é bimbio. O salgueiro non é un bimbio, porque un bimbio é máis un arbusto. Bueno, non sei se ao mellor está catalogado, non sei se é unha afirmación ou mo estás preguntando, Manuel? Eu diría que o salgueiro non, porque salgueiro e ameneiro medra en un tronco grande e botar ramas. O que pasa que agora que o dis, claro, o salgueiro rompe moi fácil tamén as ramiñas, que é moi delicadinho, non pesa nada a madeira, ten pouco poder calorífico. Non sei, pois ao mellor sí que está catalogado. Non sei se é unha pregunta ou si mo afirmas. Manuel, se teño un vídeo de que a min córtanseme. Córtase o que o vídeo? Quedamos colgado, en serio? A ver. Pois eu teño moi boa cobertura, Eu teño moi boa cobertura. Ao mellor co tempo ou así, eu agora mesmo teño moi boa cobertura. Sinto moito que se vos corte, que rabia. Se teño vídeo deso, non teño. O meu canal aínda é moi noviño, aínda non teño vídeo de todo. Non dá tempo a todo, Menos mal. Cristina, hola Nusca, boas tardes desde Melide, a Coruña. Moi boa tarde, Cristina. Que tal, acabas de chegar? Porque chegas un pouco tarde, Porque o aquel de vai quirindo xa vai indo, Xa vai indo por aquí. E prometín que non iba a facer máis un directo de 3 horas, porque penso que é un pouco largo demais. Entón, máis ou menos unha horiña, eu penso que xa vai ben. Manuel Felipe, prometo facer algún vídeo diso porque me parece moi interesante. A mí mesma pareceme moi interesante, pero ainda teño que aprender moito antes de querer enseñarvos a vos, porque eu para enseñarvos algo teño que ter ou moita seguridade do que estou facendo, tipo que o levo facendo toda a vida, ou teño que facer pruebas eu antes de sacalo así a lo loco, porque eu sei que hai moita xente que saca así vídeos nin sequera corrobora que o que estea facendo sea de verdade. Entón, pero interésame moito o tema, Manuel. Hei de indagar máis e investigar, como quero investigar para min mesma, cando teña máis firmeza no que vos queira contar, eu vou de contar. Eu tamén, boa cubertería. Tes tú... Manuel ten boa cubertería. Supoño que quer dicir que ten boa cobertura, pero que, non sei, fíxome moita gracia. Alicia referíase a que os helados que son os preferidos os de limón. Os meus tamén. Córtase moito a conexión. Joder! Que rabia, pois... A ver, vou conectar o wifi da casa. Esperade, Ala. Así. Pero, eu tiña unha cobertura excelente agora mesmo. Pero, quen día ao mellor sale daqui o vídeo e se vos chega a vos. Sinto moito, Córtase moito, Celi. Pois sinto moitísimo. Alicia, estaríamos a ver de que parte eres de Galicia. A ver, onde estás? Para mirar o da cobertura. Mira, eu son da parte das Rías Baixas, da ría máis grande que temos nas Rías Baixas, que é a ría da Arousa, na parte de arriba da ría da Arousa. Xusto xa casi na salida que é mar aberto, o sea, se este é a ría da Arousa, esta sería a Arousa, e eu estaría por aquí máis ou menos nesta esquina, xa para ser mar aberto. Eu son de Ribeira, non é ningún misterio, quero dicir, non é ningún... Está simindo a xente, pois supoño que será porque se perde a cobertura. Joder, que lástima me dá. Si, cortas a veces, pois se se corta moito, iso que acabo de poñer a conexión co wifi, pero se se corta moito, aquí tamén está un tempo horrible, está a chover, a ventar e así, pois deixámolo aquí. Doulle un trago grande ao café.
Jo, que rabia me dá que se corte. Bueno, pois nada, deixámolo aquí, que vos parece? Porque, total, ir hai que ir indo. E nada, a ver, para non vos avisar do directo, moitísimas gracias por estaredes aí casi unha hora. E ainda encima cortándose, porque se se corta a min tamén me molestaría un montón. Sinto moitísimo. Pero non lle teño que facer, quero dicir, o da cobertura é algo que se escapa á miña comprensión e máis á miña boa fe, aínda que de moi boa fe quixera poñer moita máis, non sería capaz. Jo, rabia, xa, non lle vai. Jo, que rabia, Inés. Bueno, Julio, chegas tarde, ou nos arreglas a conexión, Julio, Julio Pejo, que acaba de chegar, ou nos arreglas a conexión, que dis que se nos corta moito, ou marchamos xa, porque a xente foiseme toda, a Mercedes fixo as miñas empanadillas e tuveron un exitazo. Moi ben, Mercedes, fixestes a miña receta para as empanadillas, eran as da túa casa, alégrome moitísimo. E Xuxa chegou tardísimo, desde Cantabria, ai, que me gusta a terra de Xuxa. Aquí vai súper. En serio, Julio? Joder, pois a ver se somos só dos da parte de aquí. Mira, de feito éramos 50 personas e marchoume casi todo o mundo porque, claro, todo o mundo se queixaba de que joder, de que se cortaba e así. Bueno, se non vai, pois hai que ir indo. Xuxa, teño que ir á túa terra, que me gusta moitísimo. Cantabria, encántame. Cantabria, Asturias, encántame. Perdónela, pero aquí non fai máis que cortarse. Xa, Manuel, sinto moitísimo. Jo, que rabia. Xa, unha campeona. Bueno, pois nada, Xantiña, sinto moito polos que chegastedes agora mismo, pero, claro, se se corta é normal que a xente marche, a verdade estar así a falar eu sola. Bueno, tamén falaba eu sola, ainda que estuverades aquí todos, e todas, pero non é o mismo. Bueno, pois nada, xentiña, hai que ir indo. A ver se domingo que ven podo facer outro, e vos de avisar antes de facelo, porque me dá moita pena a xente que non se enterou, claro, ao facelo así sin avisar, Ana, é normal. Moitísimas gracias por estar aí, moitísimas gracias polas vosas preguntas e polas vosas cuestións, porque sin o vosso apoio aí ao outro lado, aínda que vos parece que non, para min é importantísimo que esteades aí, que compartades os meus vídeos, que vos gusten as recetas, que lle deades ao me gusta, esas cousas, a min axúdanme moito. É unha maneira de emprender, é un emprendemento. Xa me gustaría a min vivir do canal e así podervos facer un vídeo non cada día, ao mellor, pero máis a menudo. Pero bueno, todo se andará. Xentiña, deseo-vos todo o millor, cuidadevos moito, portadevos ben, encendede un fogón, mantiña e peli. A ver, agora mismo, a televisión, porque esta seguro que non se corta. É a miña, sí. Listo. Deica.